medíanse no Xesús García Calvo baixo unha chuvia prácticamente constante o Negreira e o Pontevedra. Male ao que o equipo máis forte era o visitante, nesta quinta xornada a sorte non lle sorriu demasiado. O bo facer do guardameta negreirense Óscar Vilariño complicou a posibilidade de gol para os pontevedreses, cousa que non lle sucedeu aos negreirenses. No minuto 28, Marcos anotaba este primeiro tanto para o seu equipo. Tralo descanso, o Pontevedra chegaba ao campo con certo nerviosismo ante a imposibilidade de encaixar o balón na portería. Pero o equipo contrario volvería a facelo nos primeiros 10 minutos desta segunda parte, esta vez da man de Matelo. O Negreira realizou un grande traballo defensivo e os da cidade do Lérez continuaron pelexando por crear esas ocasións de gol que finalmente, a poucos minutos do remate do partido, acabaría encontrando Estelo. Os nervios palpábanse tanto na grada como no campo. Pero Sestelo non sería o único en atopar o momento axeitado. O Negreira volveu ver a luz no último minuto do encontro despois de que Óscar Vilariño puxese este balón en xogo que rematou primeiro nos pés de Adán e despois dentro da meta que custodiaba Lorenzo. Finalizaba así, baixo unha intensa chuvia, este choque cun 3-1 a favor do equipo local. A clave foi o 1-0, non? O gol da estrategia dun 0, pois, dache moita... abreche moito o partido. Despois, ir ao descanso con esa ventaxe tamén foi importante. E, ao final, o partido fixo non moi longo, é dicir, entre cansancio, entre molestias, e, bueno, o último gol foi un pouco un cara ao cruz. Ou podían empatar ou marcarnos o 3-1, pero penso que foi un partido intenso, desos que dos de antes, donde a intensidade estuvo por encima de todo, non?